Ola, como están? A crise institucional do Concello de Santiago Pillouno de viaxe en Xapón e hoxe era a primeira vez que Alberto Núñez Feijóo comparecía ante a prensa despois da condena a 7 concelleiros composteláns e a dimisión doutros 2. O presidente da Xunta lanzou mensaxes moi cautelosas. A súa principal preocupación é que se garanta a gobernabilidade en Compostela e a Ángel Currás a quen lle corresponde tomar calquera decisión sobre o seu futuro. Nese sentido, o líder do PPDG volveu lembrar que o de Santiago non é o único alcalde galego que está imputado nalgunha causa xudicial. Era a súa primeira rolda de prensa despois da crise de goberno en Santiago e, como era de esperar, Alberto Núñez Feijóo tivo que responder a moitas preguntas sobre a situación que se vive na capital galega e, máis en concreto, sobre o futuro do seu alcalde. O presidente do PPDG limitouse a sinalar que é Ángel Currás quen debe adoptar calquera decisión sobre a súa posible renuncia. Núñez Feijóo tamén lembrou que o rexedor compostelán está imputado por asuntos administrativos, ao contrario que outros alcaldes que seguen nos seus postos. Mire, é evidente que cada responsable público lle corresponde tomar as decisións nos momentos importantes que se podan producir durante o seu mandato. Se o alcalde de Santiago entende que non cometeu ninguna irregularidade, lle corresponde a valorar esa decisión. O feito de verdade é que as cuestións polas que está imputado son cuestións de carácter administrativo, pero insisto que a mí non me corresponde valorar a decisión que adopte o alcalde de Santiago, e o alcalde de Santiago lle corresponde ser dono das súas propias decisións. A Lugo e Ourense tamén aludiu o presidente do PPDG para sinalar que o partido quere evitar que en Santiago se produza unha situación semellante á desas cidades. Núñez Feijóo insiste en que o prioritario é garantir a gobernabilidade. A prioridade da gobernabilidade de Santiago é que haxa un goberno estable, cun presuposto aprobado, que se execute ese presuposto e que haya unha maioría que apoie o goberno. E, en consecuencia, non caer nas situacións do Concello de Lugo ou do Concello de Ourense, onde non hai un goberno estable, non hai presupostos e non hai maioría para liderar os asuntos das cidades. Doutra banda, Alberto Núñez Feijóo referiuse á dimisión da voceira do seu partido. O presidente do PPDG dixo apoiar a decisión de Paula Prado porque o seu cargo era dificilmente compatible coa súa aparición no sumario da Operación Pokémon. Iso sí, tamén lembrou que a parlamentaria non está imputada. No caso de Paula Prado non está imputada e, en consecuencia, a decisión de Paula Prado non ten nada que ver con unha imputación, dado que non está imputada en ningún caso. É unha decisión que creo entender, que comparto plenamente, porque ser portavoz de un partido neste momento con aparición nun sumario, aínda que non coñezamos a súa situación procesal, dado que non está imputada, pois a lexitima como unha persona absolutamente responsable. En canto á substitución de Paula Prado na portavocía do PPDG, Núñez Feijóo sinalou que o partido decidirao coa tranquilidade do deber cumprido. Pois o presidente da Xunta e o alcalde de Santiago víanse ontas caras nun acto organizado pola Organización Mundial do Turismo, pero parece que non tiveron tempo para abordar a situación da cidade. Era cando menos o que aseguraba esta mañá Ángel Currás, que non sabe cando se vai reunir con Alberto Núñez Feijóo. Falei da experiencia de Xapón, moi positiva, falei do viaxe a Xapón, o propio presidente falou ayer na reunión do Comité Executivo da OMT precisamente desa viaxe. E da situación do seu concello non falou? Deso, pois, lóxicamente, non falamos, non era nin o día, nin o momento oportuno para falar desas cousas. Eran declaracións do alcalde nun novo encontro improvisado cos medios de comunicación que non conseguiron que Ángel Currás confirmara nin desmentira o que se publicou hoxe en distintos medios de comunicación. Esas informacións apuntan a que do novo goberno formarían parte Néstor Valcárcel, María Baleato, Jorge Padilla, Irene Garrido, Maite Cancelo e o exárbitro Raúl García de Loza. O alcalde non quere dar nomes ata que teña pechado o grupo de 9 concelleiros que precisa para completar o seu goberno. O alcalde non quere entrar en quinielas e non dá nin por bo nin por malo ningún dos nomes que se escoitaron nos últimos días para ocupar as vacantes dos 9 concelleiros dimitidos. Ángel Currás limítase a asegurar que só está recibindo respostas positivas nas súas chamadas. Prudencia, lóxicamente, a pesar desas informacións e desas filtracións de algún medio, pois eu me teña que reservar, como é normal, como é razonable, esa confirmación ou non confirmación de algunhas das persoas. Todas as respostas que tiven foron positivas. Debo de decirlo así de claro. Todas as respostas que tiven das que eu solicitei colaboración foron positivas. E non estou falando de 2, nin de 3, nin de 4.
Currás tampouco quere dar prazos para a configuración do novo goberno, aínda que onte sinalaba que sería mañá cando se coñecera o nome de todos os concelleiros. E preguntado por se está recibindo presións do seu propio partido para que presente a súa dimisión, mire, por favor, non vou a contestar esa pregunta, esas presións, pois xa se ve onde están. Non foi o que me dixeron eles, por tanto, non poido asumir eso. Non foi o que me dixeron e o que me trasladaron esta mañá mismo. O alcalde tampouco quixo valorar a decisión de 3 exconcelleiros, María Castelao, Luis Bello e Amelia González, de solicitar a súa baixa do PP. O que si respondeu Ángel Currás foi as críticas da oposición por non ter convocado a xunta de voceiros. Segundo o rexedor, despois da súa política de acoso e derribo, PSOE e BNG non poden marcar os prazos. Despois da política de acoso e derribo, están para marcar prazos o alcalde nin o goberno. Eso tamén o debo decir, se lles informará cando proceda e cando realmente haxa razóns suficientes como para informarlles das circunstancias. En calquer caso, o meu teléfono está aberto sempre. En canto á dimisión da voceira do PPDG, Ángel Currás limitouse a sinalar que respecta a decisión e a louvar o traballo que Paula Prado está realizando no Parlamento. Como lles vimos contando, ata que estea configurado o novo goberno, o alcalde e Reyes Leis repartíronse entre eles todas as competencias dos concelleiros dimitidos. Unha decisión que hoxe defendía a tenente de alcalde, que se amosou convencida de que poderán sacar adiante os asuntos da cidade grazas á súa vontade de traballo. Leis lembrou que os outros dous edís que quedan na corporación, Luis Meijide e José Rosende, non teñen dedicación exclusiva. Que no cobran absolutamente ni un euro, repito, cuando en otros gobiernos del bipartito ha cobrado mucha gente que no tenía ningún tipo, no rendía trabajo al ayuntamiento. Y lo que les agradezco, por supuesto, es esa dedicación, pero es cierto que ellos tienen sus trabajos por los que cobran y mantienen a su familia, y es difícil que ellos pudieran asumir en este momento pues, la tarea de estar al tanto de todo lo que tiene cada concejalía que pudiéramos delegarle y sobre todo de dar respuesta en el momento, que es lo que intentamos el alcalde y yo. E Reyes Leis tamén asegurou que noutras cidades existe preocupación pola sentenza que condenou os 7 concelleiros que acordaron pagarlle o abogado a Adrián Varela. Por iso, segundo Edil, foron varios os concellos que pediron ver esa resolución judicial. Soy consciente, porque nos han llegado consultas de muchas ciudades españolas pidiendo la sentencia para poder analizarla y ver qué riesgos se están asumiendo en determinadas situaciones, porque esto, como podéis imaginaros, no se lo esperaba a nadie. O sea, nosotros los primeros, pero hay muchísima gente en la Administración que está realmente preocupada porque interpretaciones de informes positivos que avalan decisiones que tomen políticos puedan acabar en la misma situación que ha acabado la de Santiago, ¿no? E deixando a marxe a crónica política, outra noticia do día ten que ver co caso Asunta Basterro. Os investigadores da Garda Civil lograron recuperar macabras imaxes da nena que foran borradas do ordenador e do móvil do seu pai, Alfonso Basterra. Trátase de fotografías nas que a cativa aparecen posturas e con indumentarias con certo contido sexual. Tamén hai imaxes de Asunta dormindo e como se estivera amortallada. Todo ese material gráfico foille remitido nos últimos días ao xulgado de instrucción número 2 de Santiago xunto con outras imaxes de contido sexual de mulleres de rasgos asiáticos. Onto xulgado entregoulle a serie de fotografías e o correspondente informe pericial ás partes personadas neste caso. A Fiscalía e a acusación popular poderían solicitar a apertura dunha nova liña de acusación que se podería relacionar co achado de ADN de Alfonso Basterra na roupa interior da súa filla. Como lembrarán, o ordenador e o móvil do pai de Asunta foron localizados a finais do ano pasado no piso no que vivía o xornalista, na terceira vez na que se inspeccionaba o domicilio. Os dous dispositivos estaban ben á vista, pero cos seus contidos borrados. Volvemos ao Pazo de Raxoi para contarlles que Santiago vai acoller a terceira edición dun curso que ten como obxectivo construir en madeira prototipos de mobiliario urbano. Cando menos, un deses proxectos quedará instalado na cidade pro seu uso público. Despois de 2 edicións en Ourense, Santiago será a sede do terceiro curso Prototipo Lab, un proxecto que busca trasladar ao mundo urbano a experiencia desenvolvida no Parque Tecnolóxico de Galicia. A iniciativa servirá para reflexionar sobre os espazos públicos de Compostela. En ela van participar as universidades, axentes de innovación, o mundo empresarial e industrial e o sector público. Unha das particularidades é que un dos prototipos que se construan durante o curso quedará instalado en Compostela pro seu uso público. Unha das posibilidades que se baralla é que sexa unha cafetería para algún parque, por exemplo, o de Bilbís. Pro Concello, a súa construción terá custo cero.
E a Reyes Leis tamén habíamos esta mañá na Praza de Abastos na presentación da Festa Gastronómica do Galo de Curral. Esta cita gastronómica xa consolidada celebrarase en Vila de Cruces o vindeiro 15 de xuño. En 1993, dunha conversa entre un grupo de amigos, naceu a Festa Gastronómica do Galo de Curral. A celebración perdura no Concello pontevedrés de Vila de Cruces e esta edición número 21 celebrarase o vindeiro día 15. O protagonista da festa é o galo de curral, criado no campo e cunha alimentación natural que fixo que formara parte da Rede Europea de Patrimonio Gastronómico. Vila de Cruces xa estaba reconocido, tiña un premio a nivel Europa de formar parte da Rede de Patrimonio Gastronómico. Ese é algo que donde se recoñece a labor que se está facendo ao largo de moitísimos anos os produtos que son feitos no rural, que son feitos nas aldeas e que son criados no campo. A Festa do Galo de Curral está declarada de interese turístico galego e por iso nada mellor que presentala no corazón da gastronomía galega, como é a Praza de Abastos. Aquí no corazón, como dixen antes, no corazón da gastronomía de Galicia. Quixemos estar aquí nesta fermosa enclave como é a Praza de Abastos de Santiago, que forma parte do patrimonio gastronómico. Aquí é onde están os produtos da terra, do campo, onde están os produtos da mar. Foi unha presentación na que se puido degustar o produto e na que tamén participou un dos artistas que forman parte do cartel da festa. Manuel de Felisa interpretará as pezas do seu último traballo, no que lle pon música os poemas de Xosé Neira Vilas, o escritor natural de Vila de Cruces. O día 15, na vila verá tamén pasarrúas e actuacións de grupos folclóricos. Xa no día anterior empezará a festa con varias actuacións de grupos polifónicos galegos. E a Deputación da Coruña presentou hoxe a Volta Ciclista que un ano máis percorrerá a provincia coruñesa e que vai pola súa 13ª edición. A proba, que comezará mañá mesmo e rematará o domingo, ten a súa saída no concello de Vedra e a chegada no de Melide, pasando no seu percorrido por varios municipios. Nesta ocasión, na carreira participarán 16 equipos. Melide foi o concello elixido pola Deputación para presentar a Volta Ciclista á provincia da Coruña. Precisamente a proba, que vai pola súa 13ª edición, rematará neste municipio despois de 3 días de competición entre os 16 equipos participantes. Así, a carreira consta de 3 etapas que se disputarán dende o venres ata o domingo, cun trazado que pasa por 12 concellos da comarca de Santiago, empezando en Vedra. Unha volta que tratamos de levar por todas as comarcas da provincia de Coruña e este ano, pois, podíamos chamarlle casi a bisbarra das terras de Bulla. É máis esa cosa pola zona que nos toca. É un paraxe fermoso, o que pasa que creo que a meteoroloxía a mellor non nos acompaña como é debido, pero esperemos que o apóstol ten un pouco de tempo que nos bote unha man, xa que estamos cerca. A Casa da Cultura de Melide acolleu a presentación da proba coa presenza duns 45 rapaces e rapazas do Instituto do Municipio e de profesionais do ciclismo como Ezequiel Mosquera e Álex Marque. Ademais, o presidente da Deputación estivo acompañado polo responsable da área de deportes da entidade, polos alcaldes de Vedra e Touro e pola alcaldesa do concello anfitrión. Unha proba destas características sempre implica para os concellos do interior dinamización económica. Venres, sábado e domingo, pois os distintos concellos van ser un formigueiro de xente, non só de ciclistas, sino de acompañantes que ata aquí se achegarán. Moitos non coñecerían Melide, non coñecerían Vedra, Touro ou calquera dos outros concellos aquí presentes e vanse levar, sin dúbida alguna, unha boa imaxe. Por lo tanto, trátase de animar o mundo do deporte, porque falar de deporte é falar de vida sana. O presidente da Deputación da Coruña quixo agradecer a axuda dos concellos polos que discorre a proba nesta edición e dos clubs profesionais. Tamén destacou a gran colaboración da Federación Galega de Ciclismo. Quero agradecer, en primeiro lugar, a Federación Galega, coa cal temos unha excelente relación e coa seguimos traballando na medida das nosas posibilidades. Gustaríanos que, en vez de ser 3 etapas, pudieran ser 5 ou máis. Pero a verdade é que facemos un esforzo importante para, primeiro, que esta Volta Ciclista provincia se siga consolidando pois no calendario anual, que sexe un referente e, efectivamente, na Coruña non temos, sí, hai algunha subida importante, pero intentamos que ano tras ano recorrer toda a nosa xeografía, por iso vamos cambiando de zona, e, lóxicamente, co asesoramento técnico da Federación, e son eles os que ao final os que organizan, intentaremos que isto sexa un referente e un referente importante.
Diego Calvo tamén aproveitou a ocasión para destacar a gran implicación da Deputación da Coruña co ciclismo, recordando a finalización da Vuelta Ciclista a España en Santiago, o circuito provincial de BTT ou o esforzo deste organismo por mellorar a seguridade dos ciclistas nas estradas. A nosa seguinte aposta no ciclismo foi intentar que moitas das nosas estradas provinciais sexan un pouco máis seguros para a práctica deportiva. E estamos levando a cabo coa colaboración de distintos clubes ciclistas, e os están aquí algún máis, que nos van sinalando cales son as estradas provinciais, que hai nas que temos competencia, cales son esas estradas polas que eles circulan máis, as que eles máis lles permite a práctica deportiva, o entrenamento, ao fin e ao cabo, e nós estamos intentando sinalizar esas estradas con sinalética, lóxicamente, adaptada á legalidade, intentando sinalar que esas son estradas preferentes de uso ciclista. A Volta Ciclista á provincia da Coruña é unha proba que puntúa a nivel estatal e unha das máis lonxevas de España. Con esta edición xa son 3 as que se celebran consecutivamente nos últimos anos. Anunciaron a súa disolución en febreiro e puxeron en marcha unha xira de despedida que chegará o domingo a Compostela. Berrogueto actuará na cidade na que ofreceu os seus primeiros concertos importantes e as expectativas estánse vendo máis que cumpridas. Xa só quedan 300 entradas dispoñibles para ver en directo no auditorio a un grupo fundamental na historia da música galega. Despois de 18 anos de traxectoria, Berrogueto despídese dos escenarios cunha xira que o domingo chegará a Compostela, cun concerto no auditorio, pero que xa só quedan 300 entradas. Unha luz que non se apaga foi o título elixido pola banda para un adeus no que tiveron moito que ver os malos momentos que atravesa a cultura. Berrogueto é unha banda que se fixo para tocar, para facer concertos e para estar permanentemente, se pode, na carretera. Ahora mismo, para unha banda das características deste grupo, é moi complicado. Somos unha banda moi grande, que só movernos, só manter a infraestructura necesaria para a vida do grupo é moi complicado. Para Berrogueto, o concerto de Santiago será moi especial e é que, aínda que a banda ten a súa orixe en Vigo, en Compostela empezaron a formar parte da historia da música galega. Berrogueto naceu a par que dúas iconas desta cidade, por unha banda, unha produtora, Nordesía, e o restaurante 16. Todos nacemos no mesmo ano, compartimos esas experiencias do comezo da nosa carreira. Agora sabemos que aqueles que proporcionan alimento ao corpo teñen máis fácil sobrevivir que os que proporcionamos alimento ao espírito. Lembro tamén a Praza do Toural, un concerto no que a praza estaba ateigado de xente, tamén presentando na Bicularia. E lembro moitas noites, non sabría dicir cantas, pero 4 ou 5 ou 6 noites máxicas no verán da noite compostelana na Praza da Quintana. O concerto do domingo será unha viaxe pola traxectoria de Berrogueto dende os seus últimos discos ata aquel primeiro na Bicularia de 1996. A banda farase acompañar por amigos como o violinista Paco Juncal, o gaiteiro Fernando Pérez ou as cantareiras de Cantigas e Agarimos. As entradas están á venda no Teatro Principal ao prezo de 15 euros e o domingo na billeteira do auditorio custarán 18. Pois ademais de asistir a ese concerto de Berrogueto hai outras cousas que poden facer na cidade. Contámosllelo na nosa axenda cultural. Imos coñecer tamén cales son as previsións do tempo, danos conta diso Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo.
Mañá teremos ceos moi anubrados na metade oeste de Galicia, con chuvias de intensidade entre forte e moderada. No resto da comunidade predominarán os intervalos anubrados. As temperaturas mínimas subirán, pero as máximas manteránse sen cambios. Os ventos serán do sur. Nos sábados ceos estarán parcialmente cubertos con chubascos máis probables na metade oeste de Galicia. As temperaturas mínimas baixarán e as máximas seguirán sen cambios. O vento será moderado do sur. Para o domingo agárdanse intervalos anubrados con chubascos pola mañá, mentres que pola tarde abriránse máis claros e as precipitacións quedarán restringidas ao norte de Lugo e ao litoral oeste. As temperaturas non cambiarán e os ventos serán do sur frouxos. Mañá en Santiago teremos ceos cubertos con chuvias que serán máis intensas pola mañá. Os ventos serán moderados do sur pola mañá e do sudoeste pola tarde. As temperaturas subirán, sobre todo as mínimas, que quedarán en 14 graus. A máxima chegará aos 19. Nos sábados ceos estarán anubrados con chubascos e os ventos serán moderados do sur e do sudoeste. As temperaturas máximas manteránse sen cambios, pero as mínimas baixarán. No luns os ceos estarán anubrados con chubascos durante toda a xornada. Os ventos estarán parcialmente en calma e as temperaturas non cambiarán. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois ata aquí chegaron hoxe as novas, xa saben que poden seguir pendentes da actualidade a través de calquera dos medios do Grupo Correo Gallego. Nos volvemos mañá a iso das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí.